O Concello de Boiro avanza na ampliación de Changue Industrial, o Goberno presentou o IBUS o seu proxecto para contar con máis de 514.700 metros cadrados de solo industrial. Non hai disponibilidade de Changue Industrial na comarca, esta é a realidade que viven os concellos que ven como non se pode dar resposta ás empresas que solicitan contar con espazo nos polígonos. O Goberno local de Boiro leva tempo traballando na ampliación do seu solo industrial e onte o alcalde, o concello de urbanismo e técnicos municipais presentaron o director xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo, Heriberto García, e a directora de Xestur, María do Porto, o anteproxecto de ampliación do polígono de Boiro. Para amendar a falta de terreo para poder instalar novas factorías no noso municipio. Bueno, para nós, o Changue Industrial en Boiro, en a comarca, estamos vendo que está totalmente esgotado, polo cal se precisa dun proxecto ambicioso e que cubra as necesidades a medio e a longo plazo, non? Bueno, a ampliación que estamos presentando, pois estamos falando dunha superficie de 514.000 metros cuadrados de Changue Industrial, donde vai tamén zona verde e tamén outros equipamentos, non? Romero sinalou que con esta ampliación se cubrirían as necesidades de crecemento actuais. Permiten tamén o crecemento a futuro. O proxecto contempla, ademais do espazo para grandes industrias, tamén unha zona para pequenas naves modulares e darlle así servicio para a implantación daquelas pequenas ou medianas empresas, non? Bueno, a verdade que a Xuntanza, para min, a valoración é moi positiva, polo cal xa empezamos a dar grandes pasos, importantes pasos na tramitación deste polígono industrial, non? Os técnicos redactores xa empezaron a dar os primeiros pasos e, bueno, estes días van a empezar a tramitarse os permisos sectoriais. Para poder realizar as modificacións urbanísticas correspondentes e continuar coa tramitación trasladada na Xuntanza co IGUS e Xestur. É unha boa noticia para Boiro e para os nosos empresarios e o que queremos con este proxecto pois é dar, bueno, cubrir esa demanda que nos están trasladando os nosos empresarios, non só os que están implantados no noso municipio, sino tamén a demanda de futuros empresarios externos que nos están pedindo Changue Industrial porque queren invertir no noso municipio. Esta ampliación se realizaría o carón do actual polígono de Espiñeira nun traballo conxunto entre administracións. Será un proceso que se estenderá no tempo xa que se agarda que o novo Changue Industrial estea disponible a medio-longo prazo. Nos o que vamos a traballar para facelo o máis rápido posible. Sabemos das dificultades administrativas destes grandes proxectos, pero bueno, a nosa intención é que nesta legislatura pois se den comenzo estas obras, non?